encontrei atada, nin dominada, sempre me encontrei... Pero eu aconsellolle a xente, tanto a xente maior como a xente xoven, non ten por que ser a xente xoven. A xente maior que está todo o día nas súas casas facendo, os que traballan fora, que vamos a traballar afora e logo chegamos a casa, e temos tamén máis traballos que facer, pois compartir os traballos, e aparte de compartir os traballos, pois que che apetece ir a tomar un café, salir, ou hoxe dicir, pois non frego os cacharros ahora a mediodía porque os vou fregar a noite, pois fregos a noite, póñome os zapatos e marcho-me a tomar un café ou a tomar un cubata se fai falta. Eu vou con as miñas amigas a tomar o viernes pasado, fomos de marcha de noite todas. Explica aí. E a ti non te avisamos, que pena. Fomos aos latinos a bailar ali, todas guais. Estábamos nós solos, pero pasámoslo moi ben. Iba a decir un taco, pero non está permitido. Pero pasámoslo genial. Eso é que é verdad que eso debímoslo facer todos. Que sí que é verdad que antes no rural pois non se iba, porque a taberna era única estritamente do home. O home iba a tomar as tazas e... Pero nós, non sei se somos da rural ou se non somos. Nós aquí en Laraño salimos da casa, vamos a Puente, tomámonos o chocolate, tomámonos o vermú, tomámonos o que faga falta. Non lle faz mal a nadie, ti do teu? Ese porque ti salgas un día non tes que cando chegues a casa ver os morros de metro. Pois non, porque se eu salgo e ti sales, pois non hai por que sentarche mal. Eu creo que temos que ter un pouco de libertad. Porque eu tuve unha tira de anos cuidando a xente maior na casa e deixei o meu traballo. Que pasa? Que a hora da cotización agora non pode igual cobrar que a persona que se retirou este ano. Ti estás cuidando a teu pai, estás ti e o teu marido, pois non se trata de que ti teñas que deixar o teu traballo por ser muller para cuidar, pero tampouco tendes por que deixar os dous, nin un nin o outro. Sempre se pode, o que hai é que querer. E os dous poñer da súa parte. Outra cousa é que teñas que poñer ti porque eres a muller e el, pois ala, se lava as manos. Pero se temos os mesmos horarios de jornada laboral, un dos dous hai que facer algo, ou entre os dous facer algo. Ao final sempre termina eso, quedando a muller. Te deja secuelas. Secuelas, y muchas. Y muchas secuelas, muchas secuelas, más de lo que se cree la gente. No es lo que ves de la casa afuera de lo que tienes dentro. Cambia mucho. Te cambia la vida. Y el hombre, si te ayuda, bien, pero si te ayuda poco o nada... Eu traballaba, pero sin embargo non tuve un problema porque tiño o marido que estaba jubilado para nada. Asumeu totalmente. Foron 5 anos, moito traballo, pero totalmente non houve. Sí que te ata, impídeche salir e todo eso, pero eu, por exemplo, que a xente da casa no sentido de cuidar a alguén, non podo dicir que si aí interveñen desde os máis pequenos hasta os... Xa non se trata de cuidar, senón un problema de parexa. E a veces somos culpables, moitas veces, de moitos conflitos, por non decir no moito antes, anos antes. Non en tonterías, pero sí en cousas importantes, sí. Estou mellor este siglo que o pasado, A verdade, estou pasando mellor este siglo. O pasado, tuve salud, pasei moitas, pero bueno, tirei para diante, Agradezco a todos estes que estamos aquí por vir, en primeiro lugar por vir, e despois polo ben que me tratan e polo ben que estou con todas. E que conto con elas porque me fai falta, Se teño que contar, teño moito que contar. Desde os siglos, case desde o primeiro dos siglos. E se me cae a pañoleta, xa non son dente. Se me cae a pañoleta, porque se non houbera isto, entón non nos víamos en ningún sitio, en ninguna parte. E isto é unha cousa que... É a disponibilidade que ten esta muller de abrir todos os días. Bueno, pero xa digo que se nota unha esperanza en todos os centros. Gracias aos centros culturales que fixeron. Pero a mí tamén me gusta estar no medio de todos, Eu mesmo, pensei que está por eso. Pero simplemente hai que querer... É que non desperdiciamos todos, xa non salimos da casa, xa non salimos da casa. Este é o mellor que puderon facer, por lo menos xuntámonos. Para mí, por exemplo, isto foi unha experiencia maravillosa e recomendo a todo o mundo. Faz cousas que nunca pensas que vas a facer. É iso, é salir a divertirse, que é o que levamos deste mundo. O meu consello é que nadie se sinta obligado a nadie, que se sintan libres, que sean decididas e que se non están contentas
ca vida que están vivindo, pues que lle busquen arreglo. Que a vida acabase pronto. Pois eu quero libertad e non quero maltratos. Quero libertad para todas, pero para todas as edades, non solamente para as novas, senón para as maiores tamén. É dicirlle ás persoas maiores como esperanza que veñan, que se animen, que se solten e que perdan o medo e a vergonza e que digan, pois eu vou porque quero ir, e punto. Isto a mí nadie me vai a quitar. non? Eu que podo levar. Eu quero libertad e ainda non fai moito que a collín. E agora, antes de morrer, quero vivir. Quero vivir a miña vida. Pois eu tamén. Que seja Seguido o meu exemplo, e cando eu non este aquí, coidade do centro como coida eu hasta agora, vale? Moi ben. A ver, Mari Carmen, fálate algo que eu... Que cada un viva como crea que debe vivir, respetando e exigindo respeto. Pues yo digo que decisión y alegría de vivir. No es todo decir sí, sí, sí. Es no y no y no. O sí, sí tiene que ser sí. Pero las mujeres, aunque seamos más, tenemos fuerza. Somos fuertes. Tenemos fuerza. Eu non había que preguntarlle, sacastes alguna conclusión boa desto? Seguido o meu exemplo. O refrán, pois compartimos. Claro. Como era o refrán? Había un refrán que decía que a muller moi rideira ou era puto peideira. Pero ti tamén lo sabías. Bueno, pero quero que digas ti. É que reflexionamos sobre eso. Que pensamos? Que estaba prohibido reírse ou tal, porque senón era feo, ¿no? Por qué? Por, non sei, sería cousa machista. Se lle parecía que xa se daba, xa a muller se entregaba. Demasiado libre. Moi lixeira. Era moita liberdade. Sí, moita liberdade. Eu non digo así que nos casamos, que nos pagan cas 13 monedas esas, que nunca o entendín. Entonces, A ver, conte eso. o que te paga, pois eres del, non? Son 13 monedas, que ti estás solteira aínda, non? Este ya non pasou pola iglesia. Xa, pagan che aí 13 pesetas e eres de quen chas pagou, o marido. Aí está, aí Eso é da iglesia, pero ahora cásanse polo civil, aí se empeza, aí se non hai empeza. moneda. Aí se empeza. Despois ou eres mío ou non eres de nadie. Claro. Eres mío, ou se non te mato ou te hago, como fan por aí. Ainda fan eso, non fan. Porque unha muller non se pode rir, non pode... Unha muller é libre igual que un home. Non estamos na democracia. O que ri sempre, eu xa debín nacer rindo. Eso non quere dicir que mandara, Mentres que non me manden, mando eu. Que non se mande. E cando estás sola na casa, mira? Cando estou sola na casa, por nada, entonces xa no meu aire. Se lle dis o primer día, no, xa está, colle carretera e marcha. O primeiro día... Non. Algo pronto. Algo pronto. Xa lle ven as ideas o primeiro día. Pero bueno. Eu creo que andábamos máis seguras antes, cando eu era moza, porque andábamos moitas en grupo e nunca nadie se meteu con nós. E agora eu creo que a xuventude agora sí que o ten bastante fastidiado. Sí. De verdad que eu sí que teño moito medo por eso, Sí. Porque andan vendidas, sinceramente. Porque antes íbamos e viñamos, oye, sempre había algún simpático, pero jamás, a mí nunca me pasou que nadie se metera conmigo para pasarse máis do que ti querías, claro. Eso é a educación na casa. Eu aos meus, ao neno máis a nena, educos, pero a base de, sí, somos todos iguales, e a unha muller hai que respetala e a un home hai que respetalo, pero en igualdad. É o que intento facer eu na miña casa, é o que teríamos que facer todos, que temos rapaces novos, porque agora os vellos xa nos dan xa non creo que se van dar cambiado, Pero bueno, os vellos non teñen peligro. Pero bueno.
Eu creo que antes tamén había cousas, moitas, pero non se sabían. Demais, bueno. A mí non me pasou, pero pasaba e calaba a boquiña. Podías vir a teu pai, a máis a tua nai, con cousas desas. Pero hoxe en día sí que podes vir a tua nai, máis a teu pai. Hoxe en día sí, pero esa é a diferencia. Había outro respeto. No, eso non é non respetar. Claro, eso é non ter confianza. Eso é respetarte a ti mesma, se che pasa algo, tens que dicirlo a teus pais. Que non calen, que conten o que lle está pasando, porque hoxe teñen axudas e salen adiante. Que o máis bonito na vida é ser libres. Eu non teño problema, eu sigo sendo feliz, xa pasei as miñas, pero agora non. Agora xa non hai que me corrija porque son incorrigible. Para min é moi importante o respeto mutuo e ser libres, cada un facer o que queira, vamos. Eu só digo que todos valemos o mismo. Entonces hai que darse a respetar e respetar aos demais. Homes e mulleres somos iguais. Eu xa non vou dicir nada, porque xa dixeron todas outras. Eu estou ben e teño un home como un santo, a verdad, non ten outro camiño. E ala, nada máis. E pegar non me vai pegar, pois non eu devolvo, ya sé. Eso que corre. É soportable. Quero dicir que eu non vivín eso que as mulleres do rural din que o pasaron tan mal, eu non foi o meu caso. Non foi o meu caso, pero eu vía, xa digo, parexas e matrimonios, que sobre todo as mulleres que iban de fora para as casas. As mulleres que iban de fora para as casas eran felpudos. E iso todo hai que dicir. Eu vin eu, É verdad. Cando era unha nena. Eran felpudos. Así que... Eu creo que era ignorancia. Ignorancia non, é que o tiñas que facer. Sí, porque veñen os cuñados, os sogros, todo influi. Todo influi. Non me queixamos ninguén, pero, bueno. Eu non teño nada que decir, porque vim para casa de fora e tamén todo se me volveu coidar e vellos e rapaces. Así que tiñámolas todas. As culpas eran todas para as mulleres, e o traballo tamén. A mellor o home marchaba para a taberna e ti quedabas ali cos fillos a máis co que tu illas. É caleriña. Sí, agora falamos algo de vicio, porque agora pasouse un pouquinho. E antes era moita necesidade. Pero por que diso de vicio? Porque agora ti tes, eu teño, e non teño por que te aguantar, e eu a ti tampouco, e levantan o rabo e marchan e ala. Claro, é así. E antes estábamos esperando que nos deran 5 pesetas, que eran pesetas para que fora. Para vestir os fillos, e máis para traer algunha miga de pan para a casa, se non se cocía na casa. Bueno. E con esas cousas moitas máis, é iso que eu na miña generación xa foi outra. Pero eu sendo nena, vía cousiñas nos matrimonios que dicía, Dios mío, serán todas as casas así? Porque era horrible, horroroso. As mulleres salían na casa, non podían salir a ningún lado, non podían falar. Todo era o home. Eu sou daquela así que non entendía, sendo unha nena. Eu pareceme un abuso de que faga calquera cousa sin permiso do meu home. Sin permiso? Sin permiso, sí. Pareceme un abuso porque el non me priva. Vai barrer a cara, El non me priva. Eu sei que el non é como os de agora. Que os de agora axudenlle moito ás mulleres e tal. Pero eu agora, ainda que lle queira obrigalo, pasou o tempo xa. Entón, prefiero paz. A máis así. Ben así, eu estou así, satisfeita como estou. Estou ben. Os homes de antes non veñen ao rego, No. É raro que veñan ao rego. Antes eran moi machistas, non eran como os de agora. Non veñen ao rego. Pero agora morreron os homes cedo, e que onde vai a muller sin o home? Que vai fazer a muller? O nené da casa. O nené da casa para todo.
Eu vexo así moitas mulleres que morreron os homes, claro que sí, que levas un trago moi grande, que te queres ben. Pero se o coidaron ben, por que non me vir agora un pouco a vida? A mí parece máis unha tontería, É como non che van deixar vivir, O que morreu se acabou, nós temos que ir para lá tamén, carai. Pero temos que salir e temos que actuar cas outros e falar e despois do máis o que falo, que a súa boca mancha. A nosa vida agora é moi boa, que agora facemos o que nos dá a gana. Ninguén nos di nada. Bueno, non debe ser así tampouco. Tamén temos que nós puñer algo da nosa parte. Porque iso é onde vou. Hai que salir e falar e explicarse É bonito falar e rir. Mira, así é que as actividades, coño, se non podemos facelas todos os que podes, que non podemos. Claro. A unión. E logo agora xuntamos unhas cuantas vellas, unhas cuantas xente maior, collemos unhas cartas, vimos para aquí, xogamos as cartas, distraíamos. Nós tamén, agora temos que vivir un poquinho a vida, porque xa non a vivimos, cando éramos novas, pois agora, eu pareceme que está moi bonito vivila así. O que vos parece? A ver, aunque é a parroquia máis aillada do concello, temos actividades hasta ahora. E con este sitio tan bonito que temos, e as que nos ven dar as actividades que son estupendas, e que todo se perda, a min, a verdad que me dá un poquinho de pena. Porque o celebro desarrolla de outra maneira, e que eles que non valen moito. Por eso, vai un saclado para a casa. Mas se tes unha salida para a tua roupa novas, non anda, todo é día solto, todo é... Traballar é total. E agora somos jubiladas, como vamos a traballar? Somos nós... As que somos. As que somos. As que fomos e as que seremos. Eso. Estou aquí. Eu empecé moi pronto co moto, era moi noviña, entonces, pois, empecé a ir ao bar con el, pero sola, eu que sei, xa estaría casada, eu que sei. Eu tamén, ao bar, bueno, viña a comprar, pero, o sea, porque aquí tiñan tienda e por aí, pero sola, daqueles tempos non se viña. O que pasa que eu salín da escola con 14 anos e me fun con unha cesta de pan, 30, 40 kilos, 50, unha nena de 14, e collía molladuras e tal, entonces empezaron a salir aqueles pantalóns apretadiños aí que che marcaban o cu todo, entonces eu fui unha das primeiras que os trouxen para aquí, para Santa Lucía. Pois eu non o puxen hasta despois de casada que me deixou miña nai, porque nós fomos todas mulleres. É porque pensades que non vos deixaba? Porque ela decía que non tiña homes, e se non tiña homes non tiña por que ter pantalóns na casa. Nada máis que era meu pai que tiña que poñer pantalóns. Claro. E cando me casei, e fun de luna de miel, o meu home se quería que os comprara, pero tiñeme da miña nai a chegar á casa. E ainda os comprei despois de casada. As mulleres son os que fan os machismo moitas veces, porque hai mulleres que te pos unha roupa tal e van-te a criticar. Se vas ao bar, van-te a criticar porque foches ao bar. Mira, eu cando casou miña irmán a máis bella, sabes que lle dixo miña nai? Dixo, miña filla, se tes fame, ves comer, pero se tes problemas con túa sogra, a min o que me gustaría era que agora xente nova, como os meus netos que veñen aí, que xa teñen unha de 20 e pico de anos, bueno, que me gustaría que fora moita igualdad, o sea, que non se deixen pasar desde o primeiro día, o sea, a primeira vez que haxa un problema, que corten por o sano, porque senón, a donde vas? Sei que se respeten moito, porque o respeto tamén é moi importante, e que se axuden uns a outros, todo máis que poidan. A miña opinión é que as mulleres debían mandar para que non houbera tantas guerras, estaríamos moito mellor.
xa se cambiou bastante, pero ainda hai que cambiar algo máis. Ainda fan falta máis homes feministas. Sí. A igualdad e máis o respeto ten que ser recíproco. Eso que devolver en todos os actos, día a día, ano a ano e durante a vida. Eso é, se eso é feminismo, son feministas. Antes a muller non tiña poder para nada, non tiña que estar baixo do seu home, entonces ainda queda moito, eran moi machos e ainda queda moito machismo, entonces pois eso é o que facía falta que se fora exterminando. E antes a muller que era moi sumisa, que sempre tiñas que estar coa cabeza baixa, que non podías nin siquiera a tua opinión, nin opinar ti, porque logo che dicían... Xa non podíamos nin votar. Nada, para nada. Hemos vivido tantas cousas xa na vida, se miramos para atrás, como foi a vida de nosas nais, de nosas abuelas, e a nosa, se miramos para todo eso, xa cambiou moito, pero ainda fai falta que cambie moito máis. Temos que ser valientes, temos que demostrar que somos nós, aínda que a veces non sempre se pode dicir nin facer todo o que quere, e os malos tratos é o primeiro que hai que levantar a cabeza e dicir hasta aquí chegamos, e non máis. Eu creo que, partindo de aí, cada un ten que limitarse un pouquiño á súa situación, pero sempre pensando e tratando de millorala e millorar ao alrededor, non só pensar en un, que hai moita xente que o pasa moito peor que un, ainda que un este mal, sempre hai quen gana a todo. Que os nosos homes xa non son, a maioría, eu falo na maioría no meu caso, non son machistas como veñen sendo agora estes rapaces tan novos que son, vense que son, teñen moito machismo en sí. Antes aguantaba moito máis a muller que agora. Agora a muller por regular todo o tempo o seu sueldo, entón non aguantas tanto. Agora, de todas formas, vamos a mellorando. O que é malo é malo sempre. Pero pobre da que non ten nada tamén, Que non haxa tanta sumisión, que haxa un poquinho máis de libertad dentro do bo, non do malo. Igualdad para todos e que seamos todos felices, e comamos perdices. Compartir alegrías e penas. E así, imos todos a unha. Fora guerras. Fora sumisións. Fora machismo. Vale? Son machitos. Fora tristezas. Diga que é bom. Está aí, home, está aí tranquilo. Pois eu tamén.